Sí, os últimos. Los fotoletes que tendríamos por lo menos. Y venimos con las amarillas de... Bueno, pues moi boas noites a todos. A sesión ordinaria do primeiro pleno do ano 2026, sen 20:34 horas, no Salón de Pleno de Casa do Concello. Abrimos a sesión no seguinte orden do día, punto número 1, aprobación da ata anterior. Non sei se quero comentar, ten a palabra o señor X Castro. Boas tardes, noites a todos e a todas. En primeiro lugar, desexarlles feliz ano. Bueno, xa con este primeiro punto, hai dúas pequenas erros. No punto 7 da acta dice, que ese é o punto sobre a auditoría da rede de saneamento. É un punto de toma de razón e consta que se votou. Entón, de eliminarse o que se paga. Nos robos dice que hai unha proposta pola miña parte dunha senda ata Campo Rapado dende un punto que non existe, que sería dende a Corna, é dicir, consta como outro punto, pero sería poñer dende a Corna, vale? Nada máis por a nosa parte, polo resto está todo ben. Perdona, isto, a pista que vai? A pista que vai dende non sei que ata Campo Rapado, sería dende a Corna ata Campo Rapado, sería unha senda que non recordo agora que nome puña, pero era un nome raro. Senda do Pumariño? Non. Nace 960 nese punto. Que non teño aquí ahora mesmo. Dende a Carvalla, porque non. Remate nas sendas do Pumariño. Que hacen a senda dende Castro de Corna. vale. Pon Castouro. Que son Pon Castouro. Vale. Son moitas sendas, entón que sai. No, es que a lo mejor non sei moito, lo pronunciaste mal e aí quedou... Pode ser, tamén pode ser. Vale. Moi ben, apoiamos esta sesión por parte do Grupo Municipal do Partido Popular en Comunicación. Boas noites, ninguna corrección á acta anterior. Sí, hai un error. Dentro de las asistencias no... Estaba estourado, nunha partida estourada na relación do papel un pouco que estaba estourado. Eso. Votamos 8 más 3. Estaba 7 máis. Moi ben, pues, correximos estes cuestións sobre a acta e procedemos, por tanto, a votación da acta anterior. Vamos a favor. Correxido esos 3 puntos, apróbase por unanimidade. Vamos ao segundo punto do orden do día. O segundo punto é o POS adicional 1/2026 para gastos sociais. O POS adicional 1/2026 ten a finalidade apoiar aos servicios básicos municipais, permitiéndolles incrementar o seu gasto social extraordinario e a tramitación urxente das prestacións sociais necesarias en situación de risco de exclusión, freando e previndo a planificación e o círculo vicioso da desigualdade social, incidindo nos fenómenos que xeran malestar e conflito ás persoas máis vulnerabilizadas e procurando o benestar social do conxunto da poboación do Concello. O gasto social extraordinario do exercicio 2026 que se financia e o gasto corrente da partida municipal destinada a cubrir parte da checa municipal ao Servicio de Axuda ao Fogar, o SAF, de atencións de carácter básico na modalidade de dependencia, incluindo aquela que corresponde ás horas xa outorgadas por un importe de 66.945,84 euros e destinaránse 2.831,40 para a adquisición
de equipamento para o desenvolvemento dos programas de servicio do servicio do traballo dos equipos técnicos e dos servicios sociais municipais, adquiríndose a aplicación de soporte informático Cibersat. Reflítese no informe da seguinte intervención a estimación dos ingresos e gastos derivados da prestación do SAFE tamén dos Cibersat por parte do Concello, e mesmo como gasto de investimento de destinarse os 1.261,49 para adquirir mobiliario para o departamento nos termos que sinala un informe técnico que consta no expediente. Deste xeito, a solicitude da subvención é de 72.038,73 euros, que é a cantidade preasignada ao Concello de Boqueixón no marco do POS máis adicional 1/2026. Por lo tanto, a proposta do acordo é participar e presentar esta candidatura ao POS da Diputación Provincial, comprometerse a facer constar a colaboración da Diputación da Coruña en toda a información impresa, informática ou audiovisual que fagan das entidades ou investimentos subvencionados, así como, no seu caso, na página web e nas redes sociais do Concello. E terceiro, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e a xestión do presente acordo e o correspondente expediente. Para o debate deste punto, ten a palabra o señor Iris Castro. Con respecto a este punto 2, POS máis adicional 1/2026 para gastos sociais extraordinarios deste ano, pouco temos que engadir a este resumen feito. Básicamente, o que se dixo, que se vai dedicar en tres puntos. Nun primeiro punto para gasto corrente para o SAP, 66.945,84 euros, para a adquisición dunha aplicación que é o Cibersat, 2.830,40 euros, e como investimento para a adquisición de mobiliario, 2.261,49 euros. Un total, como xa se dixo previamente, de 72.038,73 euros. Por lo tanto, por nosa parte, hai xustificación e non temos nada máis que engadir neste senso. Vai ser o voto, por lo tanto, positivo. Bueno, moitas gracias. Continuamos co debate. Ten a palabra o señor Xisés Gómez. Por parte do Grupo do Partido Popular tampouco temos nada que engadir ao explicado xa por parte da Alcaldía e a proposta de acordo. Bueno, empecemos por lo tanto a votación. Votos a favor. Apróbase por unanimidade de todos os membros da corporación. Pasamos, por lo tanto, ao punto número 2 do orden do día, POS adicional 3/2026 para reducir a débeda coa Diputación Provincial. O Pleno da Diputación Provincial da Coruña aprobou o seu Plan Provincial de Cooperación ás obras e servicios de competencia municipal, que se denomina Plan Único de Concellos POS 2026, unha cantidade de 108.057,49 euros destinada ao préstamo correspondente ao POS adicional. Por lo tanto, que se plantexa é aprobar este POS 3/2026, que ten como finalidade reducir a débeda do Concello de Boqueixón coa Diputación. A débeda redúcese a 168.672,05 e por lo tanto, nada, a proposta de acordo é participar no Plan Provincial, permitir a solicitude á Diputación da Coruña e facultar expresamente a Alcaldía para toda a tramitación e xestión do presente acordo no correspondente expediente dar conta desta resolución ou por aprobación na primeira sesión ordinaria que terá lugar. Para o debate deste tema ten a palabra o señor Iris Castro. Con respecto a este punto 3, que é o POS máis adicional 3/2026 para reducir a débeda coa Deputación, quero dicirles que no pleno extraordinario do 29 de 10 do 25
preguntaba eu especificamente cal era a débeda que tiña contraída o noso Concello coa Deputación, e a resposta por súa parte foi que non tiña datos. Isto fai 2 meses e medio aproximadamente. Agora xa temos eses datos e, por tanto, inicialmente esta débeda era de 384.787,03 euros. Coa aplicación do adicional 3/2025, que foron 108.335,38 euros, esa débeda reduciuse ata 276.451,65 euros, e non como consta aí que pon 276.729,54 euros, e despois coa aplicación destes 108.057,49 euros, a débeda é de 168.394,16 euros e non 168.672,05, como ven aí. Creemos, non? Me coges con la solución que habla de este. É que simplemente cos datos que se ven aí, se resta, salen os... Eu lento que debe estar pensado. Sí. Vengo aí pensando se está... Entón, se temos menos débeda, perfecto. Canta menos haxa. Sí, 270 euros. Sí, no, eso. Pues sí, tiene razón, 107.700. No. Era esto, 80.000 antes, a 275.431,75, tres que gastar 108.000. 276.450. Ah, perdón, sí. Tengo que restarle los 108.000. Sí, no, son 14, casi 14 euros menos de euros. No, son 276.000. 451. Entonces, son pico, casi 14 euros menos de euros. Sí, está bien. Está mal expresado aquí, pero la... Sí, está mal. Así de... Está mal expresado en la tabla. O sea, está mal expresado en la tabla, pero la cantidad es la correcta. Si rastas, no. Sí, porque... A ver. Son 384.000 euros. Son 384.787,03. É que igual falta un dato aí porque restou un ano pasado para se deuda. Sí. Claro, son os 108.335,38. El 3, perdón. Con 28, sí. E despois este ano, 108.000 tamén, pero 57,49. Son 108.300... 108.057,49. 168, 394,26. Sí. Se repasa la cantidad, pero bueno, aquí la cantidad da igual la cantidad que nosotros poñamos. Eu puse simplemente para ter como vos solicitar esa calera débeda para que tivésedes o dato. O que vai a facer Diputación é aplicar sobre a débeda esa cantidade. Vai a restar 108.057,49 euros.
A vereda previa. É o que vego ao principio, o que vai a restar. Da igual que teñamos unha débeda de 300.000, de 100.000, Xa, ou de... Era para saber canto temos agora. Sí, sí. Eu quedaría 168,94. Con 26. 168.000. 394. Con 26. Nada, vemos ben que se Sí, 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 nada, que se tramite este punto, sí. Non por a nosa parte nada máis. O noso voto vai a ser positivo. Sí, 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 sí. Vale, moitas gracias. Continuamos o debate. Iglesias Gómez. Por parte do Grupo Popular, feitas estas aclaracións con respecto á deuda neta que temos solicitación, non temos nada máis que añadir ao acordo. Muy bien, pues procedemos por lo tanto a la votación de este punto número 3. Votos a favor. Apróbase por unanimidad. Pasamos continuamos de proveedoría. Pasamos a parte de control de fiscalidad. O punto número 4 son decretos da alcaldía dictados entre o 1 e o 31 de decembro de 2025. Por tanto, tomamos razón no pleno da corporación. Todos os decretos foron xa remitidos a todos os membros da corporación. Punto número 5. Reparos de legalidade suspensivos da tramitación administrativa dos expedientes emitidos entre 1 e o 31 de decembro. Toma de razón. Non houve, certificado negativo, non houve ningún reparo de legalidade por parte da Secretaría de Intervención. E pasamos, por lo tanto, ao punto número 6, que é de robos e preguntas. Non sei se hai preguntas ou robos. Boas noites a todos e a todas. Isto é un robo. Varios pais e nais da escola infantil queixanse que o outro día non se lles comunicou a visita de Fabiola García e enteraronse polos medios de comunicación e piden que cando sexa así que polo menos se lles informe. Tamén dicir que a nós tampouco se nos informou. Por outro lado, outro robo, os alumnos do curso de novas tecnologías queixanse de que non hai material, o material que hai é obsoleto. De feito, levan todo o curso pasado e todo o que vai deste traballando cos móviles porque os ordenadores que están ali ou non funcionan ou son moi vellos. Non sei se lles podría proporcionar algún informático para que poidan avanzar. Despois, non sei se deron por rematadas as obras da senda que vai por Milleiros. Vin que hoxe estaban recollendo o caseto que estaba posto no finca de meus pais. Se é así, decir que non están ben rematadas e en algún punto xa se empeza a levantar o pavimento. En canto a outra senda, que xa dixen máis de unha vez, a senda que sale do camiño de Santiago, os peregrinos teñen que ir pola vía, dado que a situación da senda é nefasta. De feito, é moi peligroso, sobre todo nestes meses de inverno, porque suelen andar moi cedo, non hai moita visibilidade e ás veces velos andando cunha pequena linterna, polo que pode haber un accidente en calquera momento. Despois, unha pregunta, non sei se teñen coñecemento dos problemas que hai en internet na zona de Milleiros. Leva varios meses con problemas no uso da rede
sei que se fixo unha reparación na antena, pero sigue funcionando mal. De feito, moitas veces a wifi non funciona ben, e non é só nunha casa, que é en varias, e o mellor que podes facer é usar os datos móviles. E pola miña parte nada máis. Ben, eu hoxe, para ser un pouco máis claro, teño solamente unha cousa extraordinaria, pero bueno, así de vez en cando non está mal, non? É un rogo. Dixeronme onte que a porta do local social de Loureiro, que estaba aberta dende fai días, estaba aberta de par en par, casi. Entón era para, se poden poñer unha pechadura ou non sei que foi o que pasou. Simplemente recordar alguna cousiña, pero de forma rápida. O stop na grada arriba está pendente o seu pintado, a rexilla entre a de González e a de Juan Meira está pendente a súa colocación. Está pendente tamén convocarnos a unha xuntanza sobre a taxa do lixo, sobre a ver como se pode modificar ou intentar ver como se pode facer neste punto. Están pendentes tamén de rematar as deficiencias mínimas pero existentes na senda do Pumariño, e simplemente eses recordos e ese robo. Nada máis pola miña parte, e moi boas noites a todos. Non sei se é unha cousa máis. Vale. Con respecto aos robos de Concelleira Santas Marinas, tomamos nota de quizá, o protocolo non se avisar igual aos pais e as nais, pero en todo caso si aos membros da corporación, e aí foi un erro meu non dar traslado. É verdad que ao ser un sitio tamén con nenos e estar na actividade ordinaria, tampouco do grupo de goberno só foi o concelleiro da parroquia del Estedo e o concelleiro de Turismo. Tampouco fomos todos para non alterar tampouco o tema da visita, pero bueno, en todo caso tomamos nota. En canto ao curso de novas tecnoloxías, evidentemente xa o curso, cando se organizou, está plantexado xa para non utilizar os equipos informáticos que están ali. O curso está planteado para utilizar os propios teléfonos, e tamén alguén que relevar o seu portátil. Eso xa foi o enfoque do curso, que foi como se planteou. En canto ás obras das sendas, efectivamente hai algúns detalles independientes de contar. En todo caso, tomamos nota desas cousiñas, pero se pretende deixalos totalmente finalizados, que se hagan así, para que esas deficiencias non se vayan a corregir, que seguro que irán aparecendo nos vindeiros meses, alguna deficiencia máis que a empresa ten tamén unha responsabilidade e unha garantía, por lo tanto, as deficiencias que puedan surgir a través da garantía terán que las cometen. Con respecto á senda, o tramo de senda do Camiño de Santiago, entendo que o tramo da senda que está en Gravilla, non? No inverno, como todo no inverno, está na mellor situación. Habrá que ver, está feita nese sentido por recomendacións de patrimonio. O patrimonio deixou a cementar toda a senda desde o pico, deixou facer por tramos, porque non quería que houbera tanto cemento no Camiño de Santiago. Os camiñantes din que prefieren menos asfalto, neste caso van polo asfalto, que é o que non sei, vale, porque tamén a esas horas que pasan, que son as primeiras horas da mañá da noite, tampouco se ve moito, solamente van máis seguros polo asfalto, porque en terra pode presentar algún tipo de dificultade. Pero bueno, tomamos nota de que é unha senda que pode ser mellorable. Con respecto ao tema de
De internet, pois non sei exactamente se ten máis información, se é cobertura de internet de alguna compañía concreta ou De todas. O sea, funcionan mal, porque cada compañía ten os seus funcionan mal todas porque teñen problemas nos pars, teñen problemas na de Carnaval, teñen problemas na de Coral, miraron a potencia, por visto non chegaba, e arreglou teóricamente, e viñeron a arreglar a antena, pero sigue funcionando mal. Eu non sei se... Isto non é de televisión, isto é de telefonía. Non, a pampa, Fibra. a fibra. Sí. A fibra vai por cable. E líneas móviles por A cobertura móvil vai ben, A cobertura é a fibra, é a fibra. E a fibra vai por cable ali. E que compañías tedes contratadas? Pois, ademais que nos tiñamos, meus pais tiñan R e agora teñen Pepefon e na de Carnaval constame que a Movistar por así que non sei. Pero eso da igual, o cable é o mismo. Claro. Da igual a compañía que teñas. O sea, o cable será Movistar, non? Sí, ali creo Ali que que puxo esa foi Movistar. Ali ten Telefónica, mas ten rede aberta. A da parte desplegou o cable, non? O cable utilizaba o cable de Movistar. Non, os postes. O cable é un cable distinto. O que máis unha reivindicación a cada compañía, non? Porque Hai unha serie de compañías que van polas liñas de rede aberta e hai outra serie de compañías que van polas liñas de Movistar. Todas estas compañías galegas de Atúa Xanela van... As compañías estas galegas de Atúa Xanela, R, creo que tamén vai por rede aberta. Era puxar a línea, era sola. Sí, bueno, pero onde non ten línea propia vai por rede aberta. E despois as generalistas, Movistar, O2, Orange, e unha que outra máis, Pepefon tamén creo que vai pola línea de Movistar. Entón, eu entendo que a fibra ou vai ben ou vai mal, é dicir, se funciona ten que funcionar ao 100%, se non funciona ao 100% ou se hai cortes na señal, pois eso é un problema que hai que tratar coa compañía. con cada compañía, sí, además, casi máis é un problema de non da antena, non? Porque aí ven por cable. Non, hai antena non. Aí ven por cable. Decir, dixeron que estiveron traballando na antena e durante uns días, semanas, parecía que non había problemas, pero ahora volvo a ver. E despois o que decías da wifi, eu entendo que a wifi se che vai mal dentro da casa ou é un problema do teu router, ou un problema de cobertura, ou é un problema da señal que ven polo cable, que sofre con... No, a wifi falla. Ás veces é máis fácil usar os móviles que a wifi, pero non, o sea, que pasa en todas as casas do núcleo de Milleiras, non pasa solo, se fora solo na nosa, pues, claro, era un da compañía, pero en distintas compañías, con distintos routers, con distintas casas, con falla. Igual ten algo falla a línea. Pode ser. Eu creo que son mellor é chamar cada unha a súa compañía reclamando que non tedes boa... non. Cada usuario chamar a compañía que non funciona na Eso internet. fixo, se dixeron que era problema general. Claro, estamos no de sempre. Vale, moitas cosas do padre. A ver, outra cuestión que nos informaron é que parece ser que o router que dá Telefónica, e supoño que o router que dan outras compañías, é un router moi básico, e hoxe en día, enganchados ao router, pois está a televisión, hai cámaras, hai 3 ou 4 móviles, hai 2 portátiles, hai 5 tablets, e hai non sei cantos aparatos, e non sei canta domótica, e o router non dá feito. Eso foi o que nos dixeron que podía pasar en algúns casos. Hai 2 ou 3 televisións conectadas, etc. Entón, por aí tamén poden vir os fallos. Ao mellor non é o caso que ti me estás falando, que ao mellor nunha casa só hai un ordenador conectado, un teléfono. Sería casi raro. Quen ten Movistar?
Os que teñen Movistar, Os de Canadá teñen os que chamamos de Carnaval que digo que teñen problemas se se revisen a línea. Os que teñen Movistar, que cada uno debe ter a ser de Movistar. Sí, no, a línea de Movistar. Vale, con respecto aos robos dos señores Castro, pues nada, por todo o Calderón Oureiro, se está aberta, pero bueno, pues nada, revisaremos. Quedaría aberto, non foste ser un día, José? Onde vai? Fai xa fará un ano. No, foi no verano. Sí, mira como estaba aquel. É un lugar que se usa pouco, igual. Sí, Ou nada. Hai que buscarlle uso ese tema. Vale, bueno, pues nada, xo revisamos con respecto ao tema do estado da grada arriba, o pimiento pintado, a referir de Neira, etc. Pues, e as deficiencias da Sena do Tomariño, bueno, pues eso. Ahora estiveron de vacacións na construcción que pararon hasta ahora no hoxe ou onte, depende das empresas, e por lo tanto, pues, estamos pendientes de que se executen eso e nada, en breve poñeremos unhas reunións para falar do tema do lixo, estamos analizando aí os costes do servicio do lixo e plantearemos pues, unha reunión pues, se non é neste mes pues, para o vindeiro e creo que é un debate que convén pues, facer con tempo e reflexionando o tema. E nada máis, o día 22 celebramos o patrón do Concello, San Vicente, e aquí no Concello ás 12, a recepción e a votación musical de Pincho e despois, bueno, do pleno, pois xa María que quede na parroquia, pois xa